A iniciativa Rede de Comercios e Mercados no Camiño, presentada esta mañá en Ribeira, ten como principal obxectivo potenciar as vendas do comercio de proximidade dos 138 concellos polos que discorren as diferentes rutas de peregrinación, o tempo que servirá tamén para mellorar os servizos que estes establecementos lle prestan aos peregrinos. Esta proposta é totalmente gratuita tanto para os establecementos comerciais como tamén para as asociacións de vendedores de prazas de abastos. Agradecerlle á Xunta estas campañas que ademais potencian o noso comercio e que a verdad que nos gustaría invitar ao comercio de Ribeira que se aderise, a que se identificase como comercio no camiño e que nos axudase pois a levar a Ribeira a ese camiño tamén tan demandado. Buscamos traballar, colaborar para conseguir que teñamos moitos comercios desta zona que se sumen á rede, porque estamos convencidos de que vamos a poder poñer en marcha campañas de dinamización, actividades de promoción e facer efectivamente que se visualice tamén ese camiño marítimo que teñades moitos máis visitantes dos que xa tedes, que xa sodes unha península moi visitada, pero evidentemente aí está o Xacobeo 21, como decía a Teniente de Alcalde, e todos os visitantes seguramente serán benvidos e o que queremos é que o comercio pois se visibilice. A iniciativa impulsada pola Xunta en colaboración coa Cámara de Comercio de Santiago mantén aberto o prazo de solicitudes ata o vindeiro 8 de novembro. Inclúe tamén unha convocatoria de axudas de ata 2.800 euros por beneficiario para que os comerciantes adheridos que así o desexen editen coa imaxe da Rede de Comercios e Mercados no Camiño solucións en material promocional e de empaquetado, así como tamén selos para as credenciais dos camiñantes.